importante foi o Choco. O único equipo dos primeiros que gañou, ademais nun campo complicado como é o do Berta Miráns, con tres accións a balón parado. 1-0, un gran lanzamento de falta de Lucas. Que por dereito propio Choco se mete aí na pelexa. Hai que mollarse, Tito. Quen se mete destes catro? Mi madre, non sei, pero creo que vai a estar moi bonita. E que calquera dos catro pode meterse. Sí, sí, o Choco cos resultados desta xornada. O seu, a verdade é que está aí con todas as posibilidades. Vai a ser unha das disputas máis bonitas destas últimas xornadas. O 0-2 marcado por Gerai, o 1-2 autogol, gol en propia porta do Choco. Ainda así, o equipo de Redondela levou o triunfo. 54 puntos. E entre o sétimo e o oitavo xa hai moita diferenza, hai 8 puntos. E iso xa é prácticamente insalvable. 62 puntos, un máis que o Somozas, tres máis que o Pontevedra, que é terceiro. O terceiro a cuarto con 56, se vendo esa clasificación, saberán vostedes de que estábamos a falar. Moitísima emoción vai haber para eses postos. As Pontes, Ordes e Choco aspiran lexítimamente a entrar aí. Por abaixo temos en descenso o Betanzos, o Cultural Area, o Grixoa e o Dorneda.